E miren agora o que están a sufrir os gandeiros de Bertamiráns no concello de Ames. Hai aproximadamente 6 meses, o concello instalou na rúa principal, coñecida como Avenida da Maía, e tamén nas entradas da vila, 6 sinais de prohibido entrar con vehículos agrícolas. Unha medida que non tomaron nada ben os gandeiros do concello e de concellos limítrofes, porque aseguran que están obrigados a pasar por esa Avenida da Maía para chegar ás súas fincas. Moitos destes gandeiros xa se están a plantexar vender parte do seu gando se non se chega a un acordo co concello. Eles din que unha posible solución sería deixar pasar estes tractores, aínda que só fora en horas sinaladas. Dende hai un mes, o Concello de Ames puxo 6 sinais que prohíben o paso de vehículos agrícolas a motor como este tractor que estamos vendo pasar por aquí, por Bertamiráns, pola localidade. Os gandeiros da zona están moi descontentos, xa que din que non poden acceder ás súas fincas. Non temos acceso, non hai alternativas de paso e vémonos obligados a parar e moita xente incluso a ter que vender algún animal da gandería para poder seguir traballando. Nós nesta zona, aquí traballanse moitas hectáreas de terreno. Se non podemos acceder a elas, non podemos traballar. Vos puxestes en contacto co Concello de Ames, que vos dixeron? Vai facer casi un mes que nos puxemos en contacto a través dun escrito e non recibimos ningún tipo de notificación de momento. Eles din que é por seguridade, debido a un accidente que houve hai uns meses, no que faleceu unha muller, pero non estamos completamente seguros, porque a nós parecenos que un accidente non ven a nada, porque un autobús urbano é igual de peligroso que ten o mesmo volumen que un tractor, non vemos que sea ese o motivo. Non temos unha banda nos por Brión tamén, ali non se pasa, traballanse moitas fincas que fan falta, e se saca as hectáreas de terreno non podemos manter os animales. Só hai alternativas o mellor para un coche, un camión pequeno, pero para os vehículos agrícolas modernos non está pensado, as alternativas que eles nos dan non están pensadas para o tamaño dos vehículos. Que medidas podedes comezar a tomar se isto non se... A reducir o tamaño das granxas e do volumen de traballo hasta que demos mantidos os animais co terreno que temos noutros sitios ao que podamos acceder. Económicamente sería un pago moi grande, porque ter os animais costa moitos cartos para despois ter que desfacerte deles por un motivo así. Xa vedes a situación que se está creando agora mesmo porque un dos tractores pois non pode pasar a Bertamiráns por eses sinais que prohíben o paso e como vedes os coches pois intentan pasarlle polo outro carril, xa que como nos contan os condutores non poden tampouco dar a volta neste lugar. Pois terá que quedar aí parada a esperar hasta que veña tráfico ou veña alguén, porque para atrás non pode ir. Pero xa vemos que os coches comezan a pitar porque, claro, pode xerar isto moito tráfico. Claro, pero se estarnos cargando o problema é nós sin saber que había unha señal antes aquí. Claro, e ademais que se dades mala volta tamén vos poden sancionar. Claro, poden sancionar, aí a línea continua non se pode cruzar tampouco. Dende o Concello de Ames explican que con esta medida pretenden garantir a integridade e a seguridade peonil. Que, a ver, un tractor pode ser tan inseguro como un coche, un autobús, un camión ou calquer outro vehículo motor. Ti, en Bertamiráns, onde estamos agora mesmo, cantas fincas tes coas que ves co tractor? Creo que son 6 en total. Pues estamos falando de grandes perdas para vos, non? Sí, claro, porque, a ver, son varias hectáreas de terreno que non tes outra maneira de conseguir forraxe dese terreno, que ti perdes aquí se non podes traballar. Todo é poñernos trabas aos gandeiros. Pola autovía non podemos ir, polo medio do pueblo tampouco. Por donde?